axuda. Que queremos? Responsabilidad. Esta foi a mensaxe que quixeron enviar os estudantes da cidade. Baixo a interpretación deste flash mob, todos eles denunciaron hoxe a sobrecarga familiar das mulleres e fixeron un chamamento á corresponsabilidade. É a palabra que utilizamos, corresponsabilidade. É necesario que nos fagamos corresponsables de todas estas tarefas do fogar, de cuidados dos nosos nenos, das nosas nenas, dos nosos maiores. É necesaria esa corresponsabilidade, senón non sei que facemos. Os alumnos e alumnas da cidade converteronse así nos protagonistas desta reivindicación, unha acción enmarcada no 8M, en a que todos eles lle cantaron ás 40 ao machismo e á desigualdade. O flash mob, que se chama Hoxe canto chas 40, representa como as mulleres carganos todos os cuidados da casa, dos nenos e todo, e iso non está visibilizado o traballo que facemos. Queremos un trato igualitario, queremos que todos participen, porque igual que eu son maior, vou ser maior, pódeme cuidar o meu marido, pódeme cuidar o meu irmá, como a miña irmá ou a miña muller, se teño muller. O sea, é un traballo que pode facer calquera, o caso é facelo. Non é algo otorgado simplemente por o sexo. Obter responsabilidades, como nós temos responsabilidades co eso, entón eles tamén ten que responsabilizarse dos seus fillos. Este flash mob, organizado polo Consello da Muller Nova, non foi a única acción levada a cabo esta mañá na Praza da Ferraría. O alumnado interpretou tamén a obra teatral Sororidade e pusolle voz ao tema de SES Non son fada e a canción de Rosalén de La Puerta Violeta. Dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar